sentimos, se queres que che dea un bon consello para poder obter os seus favores, e que che quede sempre cos veliños, que non proteste sábado ou domingo, levalle plantas ou rabo de flores. Escóitalla, e dalle a razón sempre que poidas, dille que a súa comida é moi sabrosa, que venlle senta toda a súa roupa. E dille que venlle que o peinado, que por ela non dan pasados anos, que nunca se lle queima o peixe asado. De verdade o que disintes para poder ganar o seu respeto, procura decirlle cousas con gracia, que moitos se lle parecen os netos, que non te tratarás como unha amiga, sen que sepa o teu turbio pasado, intenta levarla onde la vida, ainda que se fastidie a partida, que diga que te socie o ganado. Agándalla, ainda que por dentro estés pugnando, has de cumplir todos os seus encargos, se queres ser os seus enrolimados. De vacacións cos enrodo cubano. Mas non van a ser todo cousas malas, algunhas para ben e con sentido, sempre teñen unhas fillas fermosas, coas que conservan un gran parecido, arreglan os calzóns con 1000 rementos, deixan de ver luar polo partido,